countryside. The Galician language was associated with poverty and with the lower class. Que a muller fina, a muller rica, era que falaba castelán. E hoxe en día, parece mentira, aínda se ve eso. Sí, pero é unha pasada. O sea, eu conozco xente, amigas miñas, que falan sempre galego porque na súa casa lle enseñaron a falar galego. Falan galego e van a unha farmacia a pedir algo, van a unha tenda e falan en castelán para ser mellor vistas. Moita xente inconscientemente ten o galego como unha lingua inferior. Inconscientemente, penso, é a miña opinión, claro. Inconscientemente. A mellor hai 3 nenas que falan galego, ven unha que fala español e as 3 se pasan o español e non esa unha non se pasa o galego. Entón é bastante triste porque elas perciben eso, que as outras nunca se cambian, co cal o seu idioma debe ser peor e entón para non sei, para socializar, para conseguir amizades, conseguir relacións sociais con esas nenas e esas, bueno, español falantes, pois elas se pasan, porque de alguma maneira renuncian, desertan do que son para poder pois estar ao seu nivel, non sentirse peor, non sentirse inferior, non sentirse menos. É un fenómeno que demostra a situación de diglose, a situación da cultura e do poder do grande que intenta absorber e asimilar a cultura máis débil,